O alcalde Julián Bustelo deu conta do inicio do procedemento para a contratación dun total de 4 persoas que se atopen en situación de desemprego. Encargaránse de realizar distintas labores de mantemento dentro da Brigada de Obras Municipal. Serán contratados por un período de 6 meses. Contratar a 4 persoas, un condutor, un oficial albanel, un peón de aglomerado e un peón albanel, durante 6 meses para reforzar a nosa Brigada Municipal de Obras, en particular durante estes meses de verán, que é cando máis traballo hai ou máis traballo se avanza tamén polas propias condicións do tempo. E entón, bueno, pois para levar a cabo distintas funcións, estas propias, non, cando falamos do aglomerado, para levar a cabo actuacións de pavimentación en distintos viais, actuacións de rebacheo e actuacións máis integrais, e para levar a cabo as funcións propias da nosa brigada, non, dende reparacións puntuais a outro tipo de actuacións que no día a día van xurdindo. As contratacións destas 4 persoas realizaránse grazas ás liñas de axudas do Plan de Emprego Local PEL Concellos da Deputación da Coruña. Ademais, o que fixemos, tal como se recolle nas bases, é facer un proceso selectivo para a constitución dunha lista que é dobre, non é só para cubrir estas 4 prazas que a axuda da Deputación nos permite sufragar, sino tamén para crear unha listaxe de contratación temporal para cando se producen baixas ou situacións de ausencia na xente que a día de hoxe traballa no servicio de obras, pois poder tirar tamén desa listaxe para puntualmente cubrir o servicio e ter de cantirar cando hai ausencias no persoal, non, polos motivos que sea. Aquelas persoas interesadas en facerse con algún destes postos ou obter máis información sobre a convocatoria poden consultar xa a propia web municipal www.rianxo.gal.